Moitas grazas por vir, moitas grazas por estar aquí. Estamos aquí para despedir o Festival RIR 2024 e darlle a benvida ao Festival RIR 2025. E como dicían os vellos na casa cando era a festa do patrón, de hoxe nun ano que esteamos todas e todos. Moitas grazas. Este aplauso é para vos. Aplauso vital que dá vida polo menos para un ano máis, de acordo? Empezamos este festival, o festival do ano que ven, estamos empezando a traballar patrocinios novos, queremos e sabemos que merecemos que nos patrocine a Confederación de Empresarios de Galicia e o Sergas. Sí, porque a Confederación de Empresarios de Galicia debe saber, e se non o sabe, que se entere que a xente traballadora que ri é moito máis productiva que a que non ri. E o Sergas debe saber, que non sabe, pero estamos nos aquí para dicirllo, Festival RIR, Servicio Público, a xente que ri ten máis saúde, ten menos enfermidades, pide menos citas ao médico, polo tanto, baixa as listas de espera. Así que, para o ano que ven, grazas, o que queremos é que os Sergas non fai falta que nos dea cartos, xa nós facemos un servizo por eles, que é que os médicos receiten que venga a xente ao Festival RIR, inda que xexe en Ribadeo, dá igual, aquí acollemos a todo o mundo, mesmo os de Vigo, son benvidos igual, non hai problema. Entonces, porque, entonces, para coller a entrada, que o ano que ven haberá entradas tal, non a terás que coller aquí abaixo na taquilla, senón que a colles na receta electrónica na farmacia. De acordo? Iso vai ser cara. Por que? A xente que ri ten mellor saúde dental. Por unha cuestión moi evidente que todas as nais e todas as aboas entenden perfectamente porque o teñen no xenoma. Deixenme mirar. Vostedes dúas que son as que máis saben aquí da vida do que ata onde me chega a vista. Non miro por ti, miro por as que están detrás. Non veñas ti a chupar aquí agora protagonismo, quero dicir. Pero tamén por ti tamén vai, Tamén por ti vai. Que é o primeiro que se fai pola mañán nunha casa cando marchou todo o mundo? Abrir as ventanas para aireala, non é? Pois rir é unha maneira de airear a boca, e de airear os dentes, e iso é saúde dental. A xente que non ri ten cara de cu. Sabedes como é o cu? Pequeno e arrujado. Esa xente que non ri, non colle aire, non ventila, non airea, entón os dentes collen caries por xeración espontánea, apodrécense os dentes sen saber por qué, e boten un alento que fede calcatrea. Sin embargo, a xente rireira ten uns dentes maravillosos, e o alento, vamos, é para darlle un bico con lingua desde lonxe. Claro, vos diredes, xa, e os vellos que teñen todos dentadura postiza, por dous motivos. Poden ser os que perden os dentes antes de tempo, que son xente ruín, entón a dentadura apodréceselles antes de tempo, e logo o caso da miña nai, que perdeu os dentes e tuvo moi pronto dentadura postiza, pero porque agastou de tanto rir. E sigue rindo, e vamos pola segunda dentadura postiza. Se lle dixemos, mamá, para, que as dentaduras baratas non son, ela seguiu rindo, co cal non lle dixemos absolutamente nada máis. Neste festival de rir, non sei se estivestes mirando, se non estivestes, son de Vigo, non te soube, acaba de notárseme, non? Se non mirastes as curtas, de verdad, perdestes a vida, perdestes unha semana da vosa vida, porque este local encheuse de risas. Tuvemos dous tipos de curtas, basicamente. As curtas abrideiras, como a Virxe Abrideira que está ali en Santa Clara. Alguén aquí non mirou aínda a Virxe Abrideira? Non levantedes a man porque corto vos a cabeza. O sea, estar en Allariz e non mirardes a Virxe Abrideira. Estas curtas abrideiras como a Virxe Abrideira son estas que cando terminan din coño, pero xa acabou. Quero mirar a peli ou a serie, dependendo da idade. Ti miras a Virxe Abrideira cando está pechada, só ten un argumento, e cando a abres, 9 argumentos. Miramos curtas de humor que eran así, preñadas de argumentos. E logo están as curtas económicas, que son estas de, para que vou botar 8 minutos nalgo que podo contar en 6? Sabes, esta é economía pura. Para que vou gastar máis esforzos se total con isto pouco xa me chega? E gastas as enerxías para outra cousa. Ese tipo de curtas tamén tivemos, e se non viñastes, perdéstelas. Pero logo xa quedarán a distribuir. Estas curtas baseáronse no que se basea o humor. De sempre, no voso humor, no humor dos vosos pais, das vosas nais, das vosas avós, das vosas aboas. Pasa algo, ante iso que pasa, podemos reaccionar de 3 maneiras. Unha, tomando pola tremenda, que é unha cousa moi de adolescentes hoxe en día. Tómano todo pola tremenda. Outra, tomala en serio, que xa cousa dos pais. E logo, xa máis cousa de xente con experiencia na vida, que é tomalo con humor. Meu pai, por exemplo, estaba un día no seu lugar, sentado, cun can ao lado, e chega un pimpín de Vigo, vestido con traje, abre la cancilla, que le llaman ellos, entra para dentro, e cando mira o can, tira para atrás, pecha a cancela e dille, oiga,
Oiga, su perro muerde! A meu pai unha das cousas peores que lle podes facer é non saudalo. Meu pai casi non tivo escola. Agora, os bons días sabe dicilos, E dillos a todo o mundo. Se lle caías mal, el dicho bons días. O que lle caes mal, nótalo no ton. E parecelle fatal que non lle dean. Entón, el mirou para ali de fite para aquel pimpín, que como chamamos en Vigo os que non teñen media hostia, pensou, explico yo ou voulle pola curta para evitar problemas. Folle pola curta. Cos de Vigo urbanos é mellor pola curta. E dixelle, su perro muerde! O meu non. E entón o rapaz abre a cancela, entra para dentro e o can rasa loba. O rapaz era tan parvo que ajabeou a un pexejeiro. Todo o mundo sabe, ves? Aí estás ti, a un pexejeiro nunca se debe subir. O pexejeiro é unha árbore falsa, parte a pola en nada, caes no chan, botas e chocán, e o peor non é que che morda, é que te mexa en riba. Sabes, porque di este pimpín que subou un pexejeiro, non o vou morder, non trabo nel, méxolle, porque non merece gastar o esforzo de trabar nese pimpín, sabes? E entón era jabeado ali no pexejeiro, que ainda aguantou nel, e claro, unha frauma, pero usted non me dijo que su perro non mordía! E meu pai dixolle, o meu non, pero esta casa de meu irmán e o can é dele. E unha amiga miña que foi comprou nun edificio. Grazas, non aplaudades a todo que non salimos mañán e Anita Pico ten que marchar antes das 9:15, non é? Pero ás 9:15 xa non marcha, se reparija. Xa cho aseguro. Chama a mamá, dille que espere ata as 9:30. Entón, unha amiga miña compra en un edificio novo en Vigo, recente construcción, compra un piso, ela entra, ten o piso todo preparado, vai unha amiga, entra. O que fan as mulleres, que é unha cousa que eu teño que aprender a facer, que é mirar os pisos dos demais. Ai, que bonito, que bonito. Ai, el salón, que bonito, que papel pintado tan bonito. Voy a preparar el mío igual. ¿Dónde lo compraste? En tal tenda. ¿Y cuánto compraste? 13 rollos. Vaya, voy. Pasado un tempo volve, timbra na porta, entra mala amiga, desgraciada, eso no se hace una amiga, tú eres muy mala persona. Pero que pasou? Fui a la tienda que me dijiste, xa, e compré el papel pintado que me dijiste, xa, e compré os 13 rollos, xa. Me sobraron 7. E a miña amiga di, a min tamén. Se preguntaras en vez de marchar correndo, sabes? E a última, que é a que máis me gusta, esta contarme por verdade, non sei se é verdade ou non, pero raparija, profesora de filoloxía en Santiago de Compostela, marcha a facer como lle chamen a cousa dos profesores, a París de la France, a la Sorbonne de la France, e o home de coñero di, hostia, vas a París, carallo, has traerme unha francesiña dali, xa sabes que a mí as francesiñas, ai, como me gustan, has traerme unha, pero enteira, xa sabes como me gustan as francesiñas, tal. E todos os días que a francesiña, despide no aeroporto de Lavacolla, francesiña, pasan 2 meses, volve, francesiña, e cando ela sae no aeroporto para onde ele estaba esperando para levála para casa, que? Trouxeches unha francesiña? E ela vai, achégase a él, dalle un bico e dille, fixen o que puiden, agora reza para que sexa nena. Amigo, o humor sirve para todo isto. E entón agora avanzamos, pasamos ao seguinte, e vou presentar, din que o director do festival. Mentira. En realidade é o culpable de todo. É como os alcaldes, a alcaldesa. Non se che vota para que soluciones os problemas de ninguén, senón para ter a quen botarlle as culpas do que pase en Allariz. Sabes? Allariz! Cando eu coñecín Allariz, coñecino por un rapaz do Roimelo, foi cando me enterei de que emigrabades todos a Ermua, e entonces aquí non lle chamaban Allariz, sino que lle chamaban Allaritz. Sabes, con TZ vasco e tal, xe, mira ti que me vou aprender euskera. Entonces, o que vos vou presentar é o culpable de todo, que chegades tarde, a culpa non é vosa, a culpa é do director, do culpable que puxo unha hora inapropiada, que vos perdedes en Allariz, a culpa non é vosa, é do director do festival que puxo o festival nun sitio que non hai Dios que chegue a él, que é incómoda a butaca, a culpa é del por escoller este sitio, que non hai luz no baño de homes non hai luz xa, porque non houve luz toda a semana, a culpa é del, que non hai papel, a culpa é del. Óscar, non te preocupes, se non te sientes valorado aquí, podes ir a Qatar. Ali valoran a toda a xente que non é valorada aquí. Ali poderás partillar con Froilán, con Victoria Federica, xente de mérito. Óscar Daviso, un aplauso para o director do Festival RIR. Bueno, pois boas noites a todos. É unha ledicia
pois chegar a este momento, a este día. Sempre digo que me toca a min a parte máis aburrida. Algún ano subirei a facer un monólogo para experimentar, porque eso igual teño aí unha cousa pendente. Respecto da luz do baño, é que a min aquí en Allariz sempre me din hai que economizar, hai que economizar, hai que economizar. E claro, realmente todos xa sabemos onde está a cousa. Tampouco hai... se tes que buscar moito, é mal asunto. Bueno, pois nada, que estamos aquí pois a piques de rematar esta 7ª edición. Son 7 anos, 7 soles, cos seus máis e menos, non? Que sempre intentamos facer o mellor posible pois esta labor que comeza non só esta semana, sino moi atrás. Bueno, pois este festival pois chegamos aquí grazas a unha morea de xente que se implica con el, empezando por as administracións públicas, por o Concello de Allariz, que foi quen se apuntou ao carro primeiro, logo pois sumouse a Deputación de Ourense, realmente pois para nós é moi importante este apoio institucional, porque a parte do económico tamén avala pois que é un festival que merece e que paga a pena pois apostar por el. Temos pois 3 patrocinadores locais, como son Aira Editorial, o Oca Vila de Allariz, tamén este ano se incorporou o Albergue Allariz, o cual pois tamén nos dá certo oxíxeno á hora de poder ser máis organizativos, ter pois unhas unhas miras de seguir crecendo pouquiño a pouco, porque o noso empeño é de seguir medrando, pero pasiño a pasiño. A toda esta xente que realmente pois é prácticamente a base para facer o festival, se suma moita outra, non? Entre eles pois os traballadores e voluntarios que temos no festival, que durante toda unha semana o dan todo. Incluso non só son as persoas que vedes aquí en Allariz, sino que hai máis persoas traballando durante moito máis tempo máis alá desta semana. Traigo unha chuleta apuntada, vou vos decir os seus nomes porque creo que merecen ser escoitados estos nomes aquí en enorme agradecemento da organización do festival. Tivemos traballando de voluntarios a Dafne, Luís, Adrián, David, Rubén, Gabriela, Pablo, Álvaro, Roy e Mariana. Vos pido un forte aplauso por seu esforzo. E bueno, tamén, como non me quero esquecer pois do meu compañeiro de batallas neste festival, que é José Freiría, que tamén aquel día que lle propusen esta idea, rapidísimamente o viu igual de posible que o vin eu, e bueno, pois que está aí dende a primeira edición, seguro que para moitas máis, ou eso espero. E agora, pois, vou cantar unhas cancións, vouvos a falar un pouco do que vai vir, vale? Dentro de 15 días se fai o 25 aniversario de A Lingua das Bolboretas. A Lingua das Bolboretas é un filme euseino de boa tinta que é moi querido en Allariz, todo o mundo o ten no recordo, na lembranza de cando se rodou aquí en Allariz, incluso paseando pola vila, moitos dos establecementos que hai aínda hoxe, 25 anos despois, siguen tendo as fotografías, frames capturados do filme, obxetos de colección que gardan dese filme. Nós adiantamos que para a vindeira edición, xa que, non chegamos a tempo nesta, xa que aínda non é o 25 aniversario, sino que vai ser en breve,
pois con esa excusa imos argallar algo moi especial e moi bonito para poder ver na vindeira edición. Bueno, pois quería rematar xa con este speech porque hai moitos premios que outorgar. O que pasa é que a gala sempre queda corta e digo, por que non subo e me enredo, me lío co micrófono? No, bueno, nada, simplemente decirvos que todo isto que dicen realmente non paga a pena sin o esforzo que fai tamén pois o Departamento de Cultura, en concreto pois este ano Carmen e Uxía, que son dúas persoas máis que non mencionei antes, pero que, porque non lle pagamos nós a nómina, pero traballan para nós durante o festival. E sí que merecen un aplauso por todo o curre que levan. E bueno, que como non, tamén, repito, que nada desto pois pagaría a pena se non fora por todo o público que nos acompañou durante toda esta semana, que foi increíblemente xeneroso. Incluso, teño que dicirvos que hai xente que no propio papel da votación nos escribía mensaxes á organización de parabéns, de canto rin nesta edición, que boa selección oficial, e sin obrigar a ninguén. O sea, facíao de motu propio, eu subía aquí cada día, lle dicía simplemente tedes que marcar cun sí a curtametraxe que máis vos gustou, porque eso nos axiliza un montón a hora de contar os votos, e logo, pois, levabas estas sorpresiñas, non? Como cando estabas na escola e recibías esas notiñas, jijiji, jajaja, entón eu lle ensinaba, pois, ao meu compañeiro do lado ali na mesa, jaja, mira que escribiron, tal, sabes? Pois, bueno, volvimos a esa etapa de adolescencia grazas a este xeneroso público que nesta edición se entregou a tope, incluso, pois, vou contar unha anécdota, non sei se está aquí presente, non? Pero hai o caso de dúas señoras que viñan por primeira vez, pero chegaron aquí abaixo e non sabían moi ben nin ao que viñan. Entón me dixeron, pero aquí que hai hoxe? No, pois proxectanse curtas, pero canto dura? 90 minutos. Entón, eso non son curtas, eso é unha película, que eso é moi largo. E dicen, no, hora e media, pero mira, hai esta. Bueno, pois vamos a subir. Pódese sair en calquer momento? Sí, muller, pode sair cando queira. Vamos, eso non hai problema. Pois a cuestión é que, ao rematar a sesión, ao sair, ao final de todo, saen estas señoras, bueno, hasta mañá. Entón, claro, pois son destos feitos que aún pois animan a continuar, porque dende logo que o humor funciona, fai reflexionar, e inda que é un xénero denostado, é moi, moi necesario. Así que moitísimas grazas a Allariz en xeral e ao público en particular. Benvidos. Non sabía eu que o festival servía como Tinder tamén. Así que xa tedes un motivo máis para vir. Imos pasar xa a entregar os premios, premiáronse distintos tipos de curtas, houbo de todo, eu só boto en falta argumentos posibles, que non hai por que facelos, pero en Allariz sobran argumentos para facer curtas fantásticas de terror hiperrealistas e de humor, como aquela monxa enclaustrada e recluída no mosteiro de Santa Clara, doña Bernarda de Nóvoa, de Carballeda de Avia, que non lle gustaba estar aí recluída e quixo fuxir voando, literal, voando da cabalo dunha vasoira. E para iso falou ca meiga de Roimelo para que lle axudara a sacar o carné de conducir vasoiras, como Harry Potter. Lembrades aqueles xojos que tiñan que andaban de cabalo das tal? Pois esta é igual. E pasoulle o que nos pasou a todos. Aprobou a teórica primeira, pero a práctica non puido con elas. Non deu salido a coitada da Bernarda de Nóvoa. E que premios, que curtas se premiaron, iso ímolo saber polos 3 membros do xurado que
ten truco, pero van subir, quen van entregar os premios, que son Vitoria Teijeiro, Luis Iglesia, Carlos Gurpegui. Por favor, subide, aplauso. Ti ven comigo, chiquita. Ti ven comigo, ti espera. Vos podedes sentar. Vos sabedes que Vitoria é actriz, pero estades equivocados. Vitoria é unha gran actriz. Tanto podería facer a meiga de Roimelo como a dona Bernarda de Nóvoa. E a Basoira. E a Basoira tamén. Bueno, non me deas que pensar. Hai imaxes que non hai por que ter na cabeza. Procede. Bueno, pois dicir que moitísimas grazas por convidarme, que fíxome moitísima ilusión, que aprendín un montón, rin moitísimo e que, sobre todo, darvos os parabéns a todos os traballos porque houbo moitísima calidade. Recoñezo que é o meu primeiro xurado, pero penso que foi moitísima calidade, mellor que todas as outras edicións. Bueno, e agora sí, vai unha pista sobre a primeira categoría, ides ver simplemente el juego de su vida. Tú, ¿sabes jugar o no? Ok, pues vamos a darle. Vamos. Venga, chicos, volvemos. Cada uno con su marca, cada uno con su marca. 15, antideportiva. 15, a la calle. A la calle. Llevas todo el partido haciendo el tonto. ¿Cómo? Fuera. Venga. Esa falta está muy fea. Llevas todo el partido haciendo el tonto. Desde que te estoy viendo. Llevas todo el partido haciendo el tonto. Eso no se puede hacer. Eso es muy feo. Eso es muy feo. Pones en riesgo al compañero. No se puede. Banquillo. Merci. Venga, seguimos. Pongo el reloj a 0, ¿ok? 3 para 3, ¿vale? Círculo central. Empezamos aquí. Capitanes, por favor. Capitanes aquí. Eso es. ¿Cómo te llamas? Víctor Hayes. ¿Cómo te llamas? Lucas. Perfecto. Saludo. Estamos. Chicos, respeto. Nos gusta el baloncesto. Somos profesionales, ¿eh? Vamos a ello. Venga. Y arriba. E agora sí, faime moitísima ilusión dar o premio a mellor interpretación a Álex Macías por El juego de su vida. Boas noites, moitas grazas a todos e a todas, de verdad, un lujo. Primero de todo, agradecer al festival, de verdad, por vuestra voluntad y sobre todo por un muy buen trabajo que hacéis, que es el de difundir, promover la comedia, sea donde sea, de verdad, es muy bonito. Segundo, agradecer al jurado por premiar a este árbitro un poco ridículo, pero bueno, oye, hay que hacerlo. Primera vez que subo a recibir un premio a Mejor Interpretación y me hace mucha ilusión, cosa que hará pues que tenga al final al Festival Rir siempre en el corazón. Primera vez, seguramente cuando me den el Goya, pues sí, es otra historia, estará bien, será bonito, pero como la primera vez no hay ninguna. ¿Qué más? Mi madre nos está viendo a través de YouTube, bueno, mi madre y toda la familia me ha dicho, pobre de ti, que no me dediques. No, pero desde aquí creo que tengo una cosa muy bonita que decir, por suerte, y es que en mi casa desde pequeño una cosa que no ha faltado nunca y que agradezco infinito es la comedia y el humor. En mi casa siempre ha habido mucha comedia y mucho humor, así que gracias también a ellos. Bebé, te quiero. Gracias, de verdad. E seguimos co Premio Fundación Vicente Risco ao mellor guión, que neste caso é para Nul García e Alba Flores por M'alegro verte. Pero es que no te he reconocido, qué cambiada estás, ¿eh? Sí, claro, yo te tengo a ti más controladilla. Ya. Oye, pues me alegro mucho de verte. Yo también, dame 2 besitos, anda. ¡Qué alegría verte! Vamos, que hasta Lionel Ola y todo. ¿Qué pedazo de caza tiene? Oye,
que lo siento mucho lo de tu papá, que en gloria esté, que a mí también me da mucha pena, no te he dicho nada. Gracias. ¿Qué quieres? Pasar baño, ¿no? Claro. Pues déjame que te voy a coger la bolsa porque es igual. Sí, es que no tiene ganchito ni nada. Da igual. No, pero no lo va a dejar en el suelo porque es que en el suelo está lleno de gérmenes. Yo te lo No, pongo, ya. de verdad que no me cuesta trabajo. no, de verdad, que no me que no seas artible. Que no me cuesta mi trabajo. Venga, pasa. Qué guapa que está, de verdad, Paloma. Hola. Hola, muchísimas gracias al Festival RIR de Comedia primero por seleccionarnos en el festival y luego al jurado por este premio. Muchísimas gracias, de verdad, nos hace muchísima ilusión. Disfrutamos mucho escribiéndolo y pensando sobre este guión y las posibles formas y cómo llegar al final del corto y bueno, también en el tono, ¿no? Sí, gracias porque cuando decidimos contar esta historia en tono de comedia, pues a veces es impopular, ¿no? Hacer un corto de comedia y como que parece que para otros círculos no es tan prestigioso, pero a nosotras estábamos convencidas de que el sentido del humor es la mejor manera muchas veces de abordar temas sociales, de hacer crítica social y como lo que nos interesaba era hablar del racismo sobre el pueblo gitano, el sentido del humor para nosotras era la llave para poder abordarlo de una manera que no fuera panfletaria, que llegara al espectador con empatía y bueno... Fuese más amable también, ¿no? Como para que la gente se pudiese identificar desde lugares como más gustosos. Sí, fue una apuesta que la hicimos con gusto y también este premio para nosotras es un reconocimiento a esa apuesta que hicimos y nada, nos pone muy, muy contentas. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Chao. O seguinte premio vai no entregar a persoa do xurado ausente, Atenea Mata. Disculparme por dos cosas. La primera, por no poder estar presente. Me habría encantado disfrutar hoy de Galicia, de la comida tan rica que seguro nos habían preparado Óscar y que íbamos a compartir con Bulpegui, con todo el resto de la gente del festival, con mis compis del jurado, Victoria y Luis. Me habría encantado estar ahí con todos vosotras y vosotras. Desafortunadamente, por razones de causa mayor, no voy a poder ir. Cuando ya tenía todo preparado, que conste. Pero bueno, esa es la primera. La segunda, que lamento hoy más que nunca profundamente haberme perdido tantas clases de francés por haber sido expulsada y haber estado en el pasillo al llamar a mi profe Maripol, injustamente me apoyo. Y digo injustamente porque la verdad que la mujer hacía todo lo posible porque la siguiéramos en las clases, pero no era mi caso. Si lo hubiera sido, pues hoy sabría cómo pronunciar el nombre de la ganadora a Mejor Dirección. Que me disculpen muchísimo porque, ya os digo, me pasé todo el GB de pasillo durante esas clases. Así que diría que la ganadora del corto a Mejor Dirección es Lisa Salustin por Asufre o Asufre o Asufre, algo así, pero que el corto es una pasada, que la dirección es tremenda. Enhorabuenísima por haber movilizado a toda esta cantidad de gente, por haber hecho de un cortometraje que es en francés, pero que el idioma es lo menos importante, se convierte en algo internacional, algo de muchísima calidad y que hemos disfrutado mucho viendo todos los miembros del jurado. Un abrazo muy fuerte para todos y todas y espero poder estar allí en la próxima edición. Hola a todos. I'm Lisa Salustier and I'm the director of the short movie called Watercolor Rare. I'm so glad to receive this award of Best Director.
I would have preferred to be near you because the weather in Belgium is so disgusting. Look, grey, a lot of cloud. It's, voilà, the sun isn't in Belgium, but the sun is in my heart. So thank you to the festival, thank you to the public, thank you to the jury, and I hope so much. Hasta la próxima. Ciao, ciao. En fin, Atenea non está, pero temos a sorte, a fortuna, e temos que agradecer a Carlos Gurpegui que estea con nós. Moitas grazas, Carlos, ocupa o teu sitio. Carlos Gurpegui, ademais de ser moi boa persoa, unha persoa tremendamente xenerosa, académico da Academia de Cine, membro dos Premios Feroz, pero sobre todo iso, un encanto. Carlos, moitísimas grazas. Gracias, faltaría. Muchas gracias, enhorabuena al RIR. El RIR, reír y reír, esa lengua de las mariposas que es como el muelle de un reloj que decía Rivas, que decía José Luis Cuerda, que también es como la espiral que le encanta tanto a Tim Burton y que lo tenemos también de estrenaco este fin de semana con Beetlejuice, que es, digamos, el mago del efecto Méliès, pero mi sección ahora para el RIR es el efecto Lumière, la vérité, y desde ahí el premio al mejor cortometraje docu-mocu es para Segunda, dentro vídeo. Teño da moto, o da ambulancia, o de taxi, teño un carnet de camión, ojo, Como vou sacar o carnet de conducir que non sei o alemán correcto? E dixo o maestro, viel nervós abanisdorf. Que estaba moi nerviosa, pero que non era tonta. Recoge el premio la directora del corto, Anita Pico. Que grande. Bueno, moitísimas grazas ao festival, ao xurado, de verdade, tamén, aos organizadores, aos voluntarios. É unha maravilla ter un festival que trata só de comedia aquí en Galicia, que é un xénero ás veces esquecido. Bueno, ademais tivemos a sorte de proxectar estes proxectos como Pulperos e a serie, a acollida foi estupenda, así que moitísimas grazas a Yariz por esta semana. Bueno, este premio é moi especial porque a que sae na pantalla, Segunda, a miña tía boa, Segunda García. Bueno, queríamos facerlle unha homenaxe. Bueno, a verdade é que a muller prestouse a todo. Se viches a corta, se vestida de romana, bueno... A verdade é que xa unha actriz profesional. Así que nada, agradecerlle a ela pois, a xenerosidade de deixarnos contar a súa historia a miña maneira e tamén a miña familia, que se viches esa curta tamén sae ao final, fai un cameo aí na última cena. Así que nada, é un premio para toda a familia. Así que nada, moitísimas grazas. E agora imos entregar o premio Rir Contigo. Para entregalo, eu pensaba nun dos argumentos posibles de Allariz, que é Manoliño de Magarelos, o xigante, aquel rapaz que naceu polos anos 20 en Magarelos, chegou a medir 2,44 metros. A mala sorte é que el naceu ou viviu nun tempo no que aínda non inventaran a NBA. Entón, a súa forma de vivir era como atracción de feira para que os nenos e os maiores abrallaran mirando aquela torre tan grande. Era o que en galego chamamos un corpo lambón. Sabes, este que as ordes chegan tarde e entonces el movíase así mal, porque claro, dicíalle o cerebro a man, levántate, pero entre que chegaba a orde, a man xa pasaba media hora, entón cando levantaba xa pasara tal, no, pero era moi boa persoa, está enterrado, podedes ir mirar a súa tumba,
queda un zapato del en Rariz de Veiga, creo, e fixeronlle unha copla que é o zapato de Manoliño e o berce do meniño, o xigante de Magarelos. E o premio Rir Contigo vai para un xigante, eu digo con cariño e coñecemento de causa, vai para alguén que fixo moito pola nosa saúde dental. Xa sabedes quen é, pero non vou dicir o nome por cuestións de protocolo ata despois de que remate o vídeo. ¿Han visto un piloto alemán? ¡Hey! ¡Ahí está! Mira, la cartera llena. Alberto, ¿qué? Van bien las cosas, ¿eh? No, déjalo ya. Está bien. Que lo haga. Que para algo es el jefe. Que pague. Sí. Don Alberto, le toca pagar a usted. Espera. Mete la mano en el váter y coge una caca. No. ¿Prefieres que lo haga yo? Nada. Sin problema, ¿eh? Y augas quentes, a lei son eu. Se non comes, vas a enfermar. E por aquí non hai ninguén que te poida curar. ¿Qué queréis? ¿Cocaína? ¿Cuánta queréis? No, tenemos 10 kilos. Sois polis, ¿no? No, hombre. Pero ti como te la carne? ¿Qué? Sabe falsa. Mima, que fui andando nos percebes. Logo agora os percebes pican, Coutinho. Foron as abellas de Florencio que están amestradas. Amestradas? Sí. Logo podería haber indemnizacións. Pois a indemnizacións plantolle un preito. Por que te tiraches eso aos veciños? Ti tes veciños, Pedro? Tes veciños? Pois entón, ademais, non deixaches que había que sacalo do medio, a ver se te aclaras, non? Que era sacado do medio non é tirado aí. Hai que clasificado, Negrei. Joder, toda a cidade de cámaras non van para nada. Nin ladrón, nin cámara, nin hostias. Es mi acento gallego lo que te hace pensar que soy gilipollas, ¿o qué? Si quieres también te podemos hablar con acento murciano, ¿verdad, Pascual? Murcia, re lindo. Pero esto está todo feito con pladur. Os cuartos non se roban. Díselo, Moraima. Nada, que al final no va a publicar con nosotros. ¿Eso? Considera que somos un sello demasiado pequeño. Sempre falan máis os que menos saben. Pero él nunca nos dixo onde agachou o tesouro. ¿Te crees que soy tonto? ¿No te sabes la letra o es que no te gusta? No la entiende. ¿Qué ha dicho? Digo que mi hijo no quiere morir. Celta Sporting 2. O sea, 13 de 2. Para los dos, ¿entiendes? Pero no puedes ponerle un 2 al Celta sin mi consentimiento, Rafa. ¿De qué equipo somos del Celta, no? Precisamente. Llevamos perdiendo toda la temporada, que le voy a poner un 1. ¡Hey! O premio no nome da organización José Freiría. Sube, por favor. José Freiría vai entregar o premio a un xigante do humor que é Miguel de Lira. Carai, que emoción, eh? Non contaba con este montaxe. A organización, se non vos importa, dadesme unha copia, porque
teño o videobook un pouco descatalogado, onde vai que non o monto, por non teño ningún representante na actualidade. Se alguén quere ser, xa sabedes, nada, máis ou menos tiña un chascarrillo de entrada que xa se me desmontou porque de repente nace unha cousa que é emoción, non? Que é a verdade, a honestidade. Din que a fórmula da risa é esa honestidade, esa seriedade, por tanto, incluso ese drama, máis tempo, igual a comedia, non? Igual a risa, e é cando ven a risa, cando hai unha verdade detrás, se non é falso, é como as risas enlatadas, non? Entón, a min agora invadiu unha certa verdade, disculpade que me poña un pouco así tal, disculpade non, que estáis aí, pois un premio de honra, tamén ven a risa rápido, non? Precisamente outro día chamou un colega ao saber deste premio que ten máis repercusión da que vos pensades, ou algunha polo menos ten, e repercusión vai bastante unido tamén a Allariz, ou a Allariz daqueles tempos, non? O Festival Repercusión. Nun Repercusión conocín a unha moza que está aquí sentada adiante, conocémonos pola calle, mirámonos, e ainda seguimos de compañeiros a día de hoxe, non? Fijades se tuvo repercusión en aquel momento, Ana Moreiras, que está aquí comigo, a miña parexa, cómplice e compañeira de vida. Pero, bueno, chamoume outro día un colega e dime, coña, vanche dar en Allariz un... Xa vin que che iban dar en Allariz un premio de risa, non? E dixo, non, non é un premio de risa, é un premio de honra, joder. É un dos premios máis importantes do festival. E dime el, de honra? Hostia, vaya marrón, macho. Pois, perdona, porque non sabía que estabas mal, non estaba tanto. Entón, a min fixen, bueno, eu expliqueille que non estou mal, que estou en plena forma, que estou mellor que nunca, ou tan ben como sempre. Pero, de repente, fixenme reflexionar e dixe, por que pensará que a palabra honra ten ese lado un pouco negativo, non? Repasando, claro, houve etapas da historia na que a xente mataba pola honra, é un concepto moral pesado, non? De moita responsabilidade. Eu tamén, de alguna maneira, que me den un premio de honra non me fai rir de entrada, é como, hostia, un premio de honra, non sei, tamén penso, fixen algo ou non estarei ben de todo. Pero por eso houve xente que se mataba pola honra, é un concepto de nobleza, de verdade auténtica, non? Eu tamén vos dixo que non creo que bueno, pois que me batiran duelo con Abelino ou con calquera dos que están aquí, que son merecedores tamén do premio, a non ser que houbera unha dotación económica no premio ou cambiara moitas tornas, realmente dificilmente me baterían duelo, porque tampouco este premio justame, pero tampouco tanto, non? Fijadevos como cambiou o concepto honra ao longo da historia, polo menos en min, é bastante máis lixeiro do que era antes, non? E iso tamén, despois, bueno, con este colega explicándolle, e ben a colación un chiste que foi para min o chiste do verán, o chiste xa ten moito tempo, pero a min contaronme este verán, que tamén que é un tipo que non vai a un dentista, vai a un oculista. Bueno, e xúntase con outro colega, coño, que tal na rúa, como estás, tal? Ben, pero veño do médico e díxome que era daltónico, que confundía os colores cos números e tal. E di o colega, hostia, vaya marrón, non? E di este, por el culo te la hinco. Bueno, aí vos deixo tamén este chistillo. A ver, perdonade, porque no humor o chiste a veces entra un pouco así doblado, pero bueno, se pensades dúas veces ainda rides máis despois. Colores, números, sí, vale? Bueno, e agora xa, pois un pouco máis no tema de Allariz, que está aquí tamén as autoridades e toda a xente do festival, moitas gracias por pensar en min. Estou moi honrado, eu con Allariz teña máis unha relación moi potente desde fai anos, non só pola miña compañeira que tuvo unha repercusión vital, sino xa fai moitos anos nesta Casa de Cultura, a través dun colega que era Xián Bobillo, tamén outro de Allariz, un compañeiro do voso que hoxe non pode estar porque súa nai está mala en Ourense, mandoume un mensaxe e tal.
Fixemos unha residencia artística extraña nos albores de Chévere, cando en Galicia gobernaba Fernández Albor tamén, creo. En Allariz estaba desempezando cunha pequena revolución que mobilizou non só esta comarca, este pobo, sino gran parte da sensibilidade galega. Moviu un país aquilo que fixéstedes, era a etapa vosa dos albores, Quintana, etc., a etapa quintanista, chamémoslle así, en fin, que xa sei que tuvo máis desarrollo, hasta alcaldes hoxe en día, que supoño que eres do mesmo partido, non sei se xa cambiou, se cambiou Allariz de partido ou alcaldesa, non? Vale, seguides nesa cousa de Allariz. E daquela, eu fora por primeira vez, fóramos desde aquí, desde Allariz, no fin daquela residencia artística, que ainda aí na plaza tiñades unha cousa de romper as olas, que o lanzamento de olas, non sei se chamaba así. Un día estuvemos aí facendo unhas performances por Allariz adiante, e para concluir alquilamos ou cederonos un autobús que había municipal, un pequeno autobús municipal, que era un servicio que era moi novedoso para min, hostia, un concello que ten un autobús municipal, o Allabús. Por alguma razón, eu creo que non pagáramos nada, creo que non o cederades. Bueno, éramos artistiños que tiñamos unha residencia artística, tiñamos que ir a Laza, ao Entroido de Laza, que é a primeira vez que fun a Laza ao Entroido. Probablemente íbamos beber, a mazarnos un pouco, como corresponde en Laza, e se non íbamos mazar igual, que as bostas, que os peliqueiros e tal. Entón fomos naquele autobús, disfrazáramonos, tal, fora bastante xenial aquela aventura. Volvéramos, eu sempre quedei con aquele autobús de Allariz, Lasa, un pouco na miña cabeza, no meu corazón, fora experiencia dos principios de Chévere e tal. E xa para cerrar un pouco esta aventura, tempo dispois, que a miña compañeira, volvo a referirme a ela, pero bueno, tocouche Ana, decidimos enlazar as nosas vidas, xa despois unha serie de tempo, e decidimos facelo en Laza. Unha maneira máis ou menos original. Non era unha entroidada, era un enlazamento de verdad, pero volvemos a facer en Laza no domingo de estrea, cando se estrean os peliqueiros e todo aquilo se pon a andar, peliqueiros novos e vellas e tal, ou todo o que sea. Ese momento que en Laza é moi importante, tamén non foi para nós, e volviu a ser nun autobús. Non era o autobús de Allariz, pero un autobús que alquilamos en Verín, e como dato así pintoresco, ou máis ou menos cómico, falamos cunha xuíza de paz de Serreaus, ela asumiu facer o noso enlazamento, como non, vale, un enlazamento máis ou menos legal, e nós alquilamos un autobús en Verín, e entonces chamame ela despois, oye, acaba, unhas semanas despois, imagínate, acabades de alquilar un autobús en Verín. Sí, para os invitados, 54 invitados, as plazas que tiña o autobús, tuvemos que limitar a eso, bueno, e tal, bueno, pois vamos todos no autobús, unha cosa, e di ela, que eu son a choferesa do autobús. E xegou, bingo, eres a xuíza de paz, pero tamén de entrada vas vir de chofer, e cando cheguemos a Lasa, levántaste e dis que esa xuíza de paz. Ninguén non vai creer e vas nos casar, vale? E así foi precioso esa entroidada, ninguén o creu, hasta que finalmente o que é a vida é que realmente estamos enlazados de verdad. E hai un enlazamento aí do autobús con Laza, con Allariz, que a min antes estaba pensando, ben a colación, conto vos esta historiña, para que vos quede aí un pouco a importancia e a conexión que un ten cos lugares, non? Neste caso con Allariz, moi potente. Nada máis, vou ir acabando, senón xa caio efectivamente no monólogo, e non é plan de contarvos tampouco tanto. Que vai ben, que riades a cachón, e sobre todo que riades moito por dentro, vale? Sabes, esa risa interna, esa risa que sale polas arrugas dos ollos, máis que polos dentes do dentista, que tamén, pero esa risa interna, esa sí que bombea o corazón. Moitas gracias. E os seguintes premios vai nos entregar Luis Iglesias. Que tal? Boas tardes. Pensaba antes, Abelino,
que cando estabas falando destas cousas do humor, recordo unha anécdota, unha compañeira que era de fora, pero unha compañeira actriz, pero vivía en Vigo. Unha vez falando disto da retranca, dicía que ela que tardara moito tempo en entender o que era a retranca, pero cando entendera, dice, é o mellor do mundo. Entón contábame ela como unha anécdota que unha vez foron a visitar 4 amigos a Vigo, 4 amigos de Madrid, foron a Vigo e de camiño pararon nunha vila galega, viron moita xente no adro da igrexa. Entón pararon o coche, achegáronse a 4 vellos que estaban falando e dixen, mire, disculpe, isto que é? Unha fiesta? E un dos vellos díxolle, para algún seguro. E a miña amiga decía, cuando lo entendieron, a los 15 días, les pareció fatal. Pois, nesta mestura da risa e o drama, estaba un pouco consternado, teño que dicilo, un pouco invadido neste escenario, porque me veo á cabeza que aquí foi unha das primeiras funcións que fixemos hai moitos anos, 2 macarras con 2 guitarras eléctricas, facéndolle rir á xente durante hora e pico, e o outro era Xavier Deive, que onde estea unha risa para ele. E vamos pasar ao premio a mellor cortametraxe de animación, que é para a curta Becarias. Uy, no cierres la puerta, espera, que voy. Ay, pasa. ¿Dónde vas? Pues voy al RIR, creo que se dice, al festival. Ah, ¿Orense? Uy, espera un momento. Uy. ¿Estás bien? ¿Me ayudáis? Uy, vale, empezamos. Hola, perdón, ¿dónde vais? Aquí, ¿dónde vais? ¿Esto no había pasado ya? ¿El qué? ¿Esto no había pasado ya? Es que os he oído desde fuera que ibais a Ourense. Sí, vamos a Ourense, sí. ¿Tú también? Vamos. Yo también. ¿Qué casualidad? Wow. ¿Y a qué vais? Pues yo voy porque estoy seleccionada en un festival, he ganado un premio al mejor corto de animación. ¿Sí? Yo también. Que yo también. Pero entonces, una cosa, ¿vosotras sois las directoras del cortometraje de Becarias? Sí. Sí. ¡Ay, qué fuerte, tías! ¡Yo también! ¡No! ¡Espectacular! Encantadas de conoceros, me hacía un montón de ¡Qué heavy esto! ¡Madre de Dios! ¡Ay, coincidir aquí! ¡Qué fuerte! ¿Vosotras estuvisteis nominadas a los Goya? Sí, qué fuerte. Sí. Yo también estuve, tía. Casos 5. ¿Qué cosas? A ver, a mí me está gustando bastante haber ganado este premio para poder fardar. Sí, que no hace falta un Goya para fardar, o sea, no. A mí me da súper igual, yo no lo quería, de hecho. Todo el mundo sabe que eso no es objetivo. Vamos a parar. Vamos a parar porque nos lo estamos pasando súper bien. ¡Qué casualidad, yo también! Pues, moitas grasas. ¿Esto será como válido o no? No. Muchas gracias, Ourense RIR. Moitas graxas. Non sei. Será que están de bon ano. En fin, premio a mellor cortametraxe de ficción é para El juego de su vida. E vai nos recoller Álex Macías.
Pero ¿cómo sabe que tiene su puta cadena? Es que mira, tiene las llaves de mi casa. Saque equipo local. Equipo local. ¿Quién es el equipo local? Equipo local, Manu. El tuyo. El tuyo local. Yo lo saco yo. El mío es el equipo local, lo ha dicho. Lo ha dicho, él es el árbitro. ¿De qué parte de Barcelona? No, de aquí. ¿Y tú? Yo vivo a 10 minutos de aquí. ¿Y tú? Yo a 5. Es el local. Venga, vamos. 5-10, ¿no? ¿Me vas a decir que no? 5-10. ¿Qué hay más? ¿5 o 10? 5 es más corto, ¿verdad? Matemáticas, vamos a enseñar ahora. ¿Te ha gustado? ¿Me está gustando? ¿Me está gustando? ¿Me está gustando? Cuidado aquí, banda, ¿eh? Cuidado aquí, banda. Cuidado aquí, banda. Cuidado aquí, banda. Segunda vez que recojo un premio. Miñarro, el director, no ha podido venir porque está trabajando, él es técnico de cine y está ahí en una movida. Pero bueno, para los y las que ya hayáis visto el corto, habréis visto que salgo el 99% de la película, que el 80% es improvisación mía, así que tampoco está bien. Veo bien que esté yo aquí. Agradecerle este premio, que es el primero que recibe el cortometraje, si no me equivoco, una vez más al festival por esta acogida tan bonita, al jurado, y luego al PAP, que el PAP es el colectivo con el que rodamos este corto y muchos más que hemos hecho, y de hecho tenemos una peli ahí en montaje. Al final la excusa de hacer este corto es juntarnos un fin de semana, pasarlo bien. Y de repente salen joyitas que a la gente le gusta, y ese sin duda es el propósito del corto, que guste. Y desde aquí, desde el festival, agradecerles a ellos y a ellas, al PAP, este premio. Muchas gracias. Moitas grazas ao xurado. Moitas grazas, moitas grazas. Unha das entidades patrocinadoras é a Diputación Provincial de Ourense, polo tanto merece con todo o merecemento, perdón pola retumbancia, que nos diga algo. Temos que valorar e valoramos moito a xente e as institucións que patrocinan este festival. Agora vai subir alguén a falar pola Diputación, xa sabe que lle imos pedir máis cartos para o ano que ven. E esperamos escoitar iso, que o ano que ven vai haber máis cartos para o festival, e así poidamos facer un premio económico para que a curta premiada reciba polo menos o equivalente ao orzamento desa curta feita, ou o orzamento da curta por facer, ou o orzamento da longametraxe por facer. Marcos Vázquez, queremos escoitar iso. Póñome ali e ata que o digas non baixas, eh? Estálle facendo traballo a Óscar, A sábelo? Óscar, sí. Bueno, pero que a min págame por iso. Bueno, ese non a José. A José, tamén. Págame a medias. É unha ledicia para a Diputación de Ourense colaborar con este festival. Personalmente, pois bueno, eu que vin nacer este festival, a verdade é que é sinalable, casi me emociono, a paixón que lle poñen para traballar. Eu participei en moitas edicións, actuando, tamén na organización, entonces sei de boa fe o que costa sacar un festival como este, a emoción, a paixón, o traballo para a Diputación de Ourense, de verdade que é unha honra pois poder colaborar. Ahora tócame estar nesta situación, efectivamente, dende aquí podo garantizar que o ano que ven terán moito apoio, incluso loitaremos para que teña máis. É salientable... Espontáneo todo. Eu creo que é unha labor fundamental das administracións, a fundamental é non estorbar. E por iso nos pretendemos estorbar o menos posible, darlle o que nos piden na súa medida. Podes mandar un bizum, non hai problema.
Algo que ten tamén este festival pois é o encontro cas persoas, persoas de moi bo corazón. Estes días a verdade que pude comprobar xente pois moi admirable como o que vivimos esta mañá, que foi un momento máxico con Gerardo Sánchez, a verdade con Carlos Gurpegui, a verdade que é unha grata sorpresa, e todas as veciñas e veciños que sempre apoian o festival, e sobre todo hai unha cousa moi importante, que é que a cultura é de todos. É unha honra pois poder colaborar para que o cinema, que é unha base fundamental da cultura, pois se poda traer a vilas máis pequenas, inda que esta é unha vila grande. É un dos meus obxectivos, pois agora no cargo que me toca. Xa falamos pois con outros festivais, xa a promesa de colaborar con eles, facer pois unha especie de, pois, bueno, que todos se sintan arropados e que sintan que vamos todos na mesma dirección. A verdade é que é un placer colaborar pois coas institucións, con Concello de Allariz, con Bernardo, que é a alcaldesa Cristina, co equipo técnico que é maravilloso, con Carmen, con Uxía. É un auténtico placer pois coñecer a toda esta xente maravillosa. Quería resaltar a labor dos creadores. Para min é impresionante pois a labor que fan, seguramente moitos sen ningún tipo de ánimo monetario, e a verdade que o creador, a creadora, pois ten que levar todo o noso cariño e a nosa honra. E despois tamén pois o que fan posible, os actores e todos aqueles que están pois detrás das cámaras, nos traballos de preproducción, produción e a posta en marcha. Quería aproveitar esta ventana pois para mandar un cariño moi especial a Mariana Romero, polo falecemento do seu pai, un gran cineasta ourensán, Plácido Romero, e dende aquí, pois, bueno, a Diputación pois quere mandarlle un agarimoso saúdo. Moitas grazas e esperamos vernos o ano que ven. Faltábame dicir unha cousa. Un día sen rir é un día perdido. Vamos rematando xa. Entre os milleiros de argumentos que esta vila de Allariz ten, un dos máis divertidos para min é o da fonte de Paderne. Esa fonte que, como ten forma de orella, a xente dixo que era boa para curar as orellas, para curar o oído. E claro, eu pensando, e o resto das fontes de Allariz como son? Non teñen cano, porque se teñen cano sirven para... Non, imaxineu ali o páfala para que me curen ali o empal... Bueno, iso, non o sei. Entonces, agora vamos a entregar o último premio que nos queda. Ese é o premio máis democrático de todos, porque é o premio que se fai por elección popular. E a público, fostes vos quen decidistes que un premio fose premiado non polo estupendo xurado, sino simplemente polo gusto. Este premio democrático que o vai entregar é a persoa que está posta polo voto democrático igualmente, que é a vosa alcaldesa, doña Cristina Cid. Por favor, é mellor que subas, que non o digas desde aí, que non se te vai oír. Hola. Hola, moi boas tardes a todos e a todos. Efectivamente, me toca a min este premio que se fai efectivamente por votación popular, e eu podo asegurar que se fixo por votación popular, aínda que cando escoitedes o título vades a pensar que ao mellor temos algo que ver aquí, pero non, efectivamente todas as persoas que asististes ao festival escollestes como premio do público a mellor curtametraxe de comedia El desayuno de los funcionarios. Noraboa. No sé. Llama al informático. Otra vez el informático, cabrón. Caballero, ¿le importa pasarse en una hora, horita y media? Que tenemos que llamar al informático porque no funciona el programa. ¿Y qué hago yo una hora y media fuera? Pues un café. Vamos. ¿Dónde vais? ¿Cómo? ¿Que dónde cojones vais? Bueno. Caballero, vamos a desayunar. Llevamos toda la mañana aquí trabajando y no hemos parado. No, es verdad, desayunar, claro, tente en pie, ¿no? Aquí no sale ni Dios. ¡Me cago en mi puta vida! Buenas, familia. Soy Javier Gómez Bello.
Me da mucha pena no poder estar ahí con vosotros en Allariz, pero es que justamente me pilla de viaje en Estrasburgo, que vamos al Parlamento Europeo a ver si regulamos el tema del desayuno de los funcionarios. Ya os contaré. Yo soy de Málaga, pero parte de mi familia es de Santiago de Compostela, así que para mí Galicia es mi segunda tierra y me da mucha alegría por recibir este premio, además el premio del público, que siempre es muy especial. Muchas gracias a vosotros, al público, por haber valorado el cortometraje y gracias a la organización del festival por hacer este evento tan chulo. Moitas gracias e moito bico para todos. Nos vamos al Parlamento. Bueno, por unha cuestión desta de ser eficientes e eficaces, vamos a facer xa, e non ter que volver a subir agora, entonces a intervención que ten que ver co Concello de Allariz e que ten que ver sobre todo co agradecemento que temos que dar a todas as persoas que facedes posible este festival. Gracias á organización, de verdade, de corazón, porque hai 7 anos, cando se iniciou esta andadura, era unha incógnita para todos o que iba a suceder, e a sorpresa, a grata sorpresa que nos levamos durante todo este tempo foi ver como iba crecendo non só o festival, en prestixio tamén, e na propia actividade, sino no cariño que ten tamén para a xente de Allariz. Así que, moitísimas gracias a todos os que o facedes posible. E moitísimas gracias a todas aquelas persoas que nos facedes reír, que nos facedes sacar unha sonrisa cada día. Moitísimas gracias por dedicarse a unha industria cultural tan importante para o noso país, por recordarnos cada día que cando falamos de cine, cando falamos de teatro, cando falamos de comedia, como este é o caso, cando falamos de algo como isto, estamos falando de algo importantísimo, que é unha industria económica que move moitos postos de traballo no noso país e que, por lo tanto, debemos apoiar e debemos estar de pé a pé e da vosa man apoiando que isto siga crecendo e que sexa posible. Así que moitísimas grazas a todos e a todos, e se non hai ningunha novedad, que non haberá, nos veremos no 2025 outra vez aquí. Decía antes o director, ese que ten as culpas de todo, que para o ano que ven, lóxicamente, vamos a facer un recordatorio á lingua das bolboretas. É verdad que para Allariz a lingua das bolboretas está no corazón, todos de algunha maneira ou de outra participamos na lingua das bolboretas e pasamos aquel verán de cine que precisamente, bueno, pois ti facías alusión e que no noso corazón non se olvidará nunca. Así que, gracias por estar aquí, moitísimas gracias por estar apoiando este festival coa vosa presencia e vémonos, se non antes, no 2025, no próximo RIR. Moitísimas gracias. E xa marchamos. Lembrade que o humor, entre outras cousas, sirve para combater o medo, sirve para combater a opresión. Se non pode soporte o tirano, rídel. Agora mesmo en México estáse contando un chiste sobre Trump que consiste en que todos os potenciais inmigrantes ilegais de México, Guatemala, Honduras, Costa Rica, Nicaragua queren que gane Donald Trump. Todos en excepción. Porque saben que se gana Donald Trump vai construir un muro contra os inmigrantes ilegais. E saben que el vai encargarlle a construción dese muro a Elon Musk. E sabe que Elon Musk vai subcontratar xenerosamente a construcción dese muro. E saben que todas esas empresas que por ardor patriótico van construir ese muro van contratar inmigrantes ilegais para construir o muro. Así que, como dicíamos ao principio, de hoxe nun ano non deixedes de rir. Ata o ano que ven.